Chámame Maruja. Nací no ano 1915, que xa choveu. O que recordo eu de pequena era que as nenas xogábamos ao trúcole, á comba, ao ben, ás casas, xogábamos a todo. Hasta xogábamos ao fútbol. E un día inventí un poema que dicía: este año va a salir un equipo de mujeres y lo vamos a llevar al campo de la Belenda. Pondremos de portera a Marujiña Piñeira e de delantero centro Loliña a Manuela. E xogábamos ás canicas e despois as canicas que ganábamos as vendíamos para ganar para o cine. 4 canicas, 10 céntimos. O cine costaba 40 céntimos butaca, 30 céntimos balcón e 10 céntimos general. Chamábamos o galiñeiro. Pasamos unha xuventud moi bonita e pasábamoslo moi ben. A vida antes había pouco diñeiro, entón había que axudar a familia. Eu, con 11 anos, xa me fun para a fábrica de rons, a dos franceses, lavando parrillas e emparrillando sardiñas para meternos no tostador. Despois chamoume don Eugenio Escudero para unha salación de arenques e despois xuntouse coa empresa Saco de Vigo e traballei ali na fábrica que se chamaba Fabriquín, que era unha fábrica de marisco e anchoa. E así estuve bastante tempo e despois empleeime na Toxa. E claro, cando fun pedir o empleo, todos eran de edad, e eu era xoven, tiña 16 anos, e a encargada dixo: ai, non pode ser, que empezan a tener mozo, e non pode ser. E lle dixo unha tía miña, que estaba ali empleada: ai, pero ela sabe traballar, que empezou desde moi pequena, e dixo ela: bueno, pois vou a meter entón. Había 3 pabellóns. Empecé no pabellón moderno, que era seguido da cantina. Ao principio viñache a encargada a mirar, pero aos 2 ou 3 días xa me dixo que me quedaba fixa porque lle gustou o traballo. Despois de arranxar todas as habitacións, enchía as xarras de agua para poñer en cada habitación porque había un lavabo de pé. E pola tarde nos tiñamos que arreglar para cando chegara o autobús que era o que traía clientes. Despois a encargada me tomou cariño, eu sabía que me quería ben e acababa primeiro que as outras camareras, porque era xoven e me chamaba para axudar para o ropero, axudaba a planchar e meter a sábana no torno. Despois púxome a contar a roupa que levaban as lavandeiras para o Grove, e logo o outro día traíana limpia, e as volvía a contar, e volvía a levar outra sucia, e así todos os días. Foi pasando o tempo, e pasei ao pabellón balneario, xa era máis traballo, xa servía desayunos, limpiaba oficinas, era un traballo que facía con gusto e con cariño. Non andaba encima de ti cando veían que respondías polo traballo e xa te deixaba. Un día me chamaron para o Gran Hotel, para o primer piso. Xa era moito máis traballo. Unha tiña que servir desayunos, comidas e cenas, e despois arranxar as habitacións. E así estuve moito tempo, desde o 1932 hasta o 1960, tempo que me casei e tuve 2 fillos.
Deixei toda a miña vida, toda a miña xuventude na Toxa. Deixeino porque acabei avariada da espalda e de tanto colchón de mover e de tanto sofá de mover, eu era moi fel ao traballo e anque fora a medio morrer, eu seguira para adiante. Pero chegou un momento que non pude máis e deixei. Aparta loureiro verde, deixa clarexa la lúa. Aparta loureiro verde, deixa clarexa la lúa. Que estou no medio do monte, non vexo cousa ninguna. O meu home estaba en Venezuela e eu fun para lá. Viñeron os donos do hotel o Grove e me ofreceron o alquiler do hotel. Meu home xa levaba 5 anos cando eu fun e eu botei 5 anos máis, pero pensando en España me poñía na terraza do hotel e me poñía a contemplar o céu dicindo: para onde estará o Grove? Para aquí ou para lá? E sempre me dicía o meu home: cando vamos ao Grove? E dicíame: para o ano. E chegaba o ano e non podía vivir. E así pasaron 5 anos. Eu tiña suspiros dos meus fillos, pero un día conseguimos vir de vacacións e volver a España. Pero despois, cando quixen volver, ai, Dios mío, outra vez o calvario. E o meu marido dixo: votamos un ano máis e despois nos volvemos definitivamente. Traballei en todo o que me presentaba, non me daba medo o traballo. Fábrica, conservas, marisqueo e leña. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas no mare. Ao chegar de Venezuela, arranxamos unha casa bella que me deixou miña nai e fixemos unha de 2 pisos. Empecei a coller xente e alquilar habitacións. Alquilaba 6 habitacións porque nós estábamos en unha e o meu fillo noutra. Empecei a alquilar por 50 pesetas. Xa pasaron 30 anos desde que morreu o meu marido. Fuiste mi primer amor, mi cariño verdadero, y juré ante el altar que serías mi amor eterno. Y de este mundo aprendí cosas buenas y cosas malas. Las malas las ignoré, las buenas las guardo aquí, dentro de mi corazón, y le he puesto un candado para que no se me vayan y estén siempre a mi lado. No será por mucho tiempo, pues ya tengo muchos años. E así é a miña vida. Traballei moito, pero tamén disfrutei moito. Como para o outro mundo non vou a levar nada, disfruto desta vida e por eso agora viaxo, disfruto. Vou de balneario, ganchillo e fago os traballos da miña casa, pouquinho a pouco, porque agora, xa con 93 anos, non podo andar tan lixeira como antes. Co Santo de Alberte do San Pirulé, para ir a San Andrés, unha puxo 102, outra puxo 103, Sargento Miguel Pirigil, con 3 e con 3, con Dominum ole ole, co Santo de Alberte do San Pirulé. Cando estaban comendo, chegou o amigo das 3, Sargento Miguel Pirigil, con 3 e con 3, co Dominum ole ole, co Santo de Alberte do San Pirulé. Pau a unha, pau a outra, e pau levaren as 3, Sargento Miguel Pirigil, con 3 e con 3, co Dominum ole ole, co Santo de Alberte do San Pirulé.
e paus levaron as 3. En aqueles tempos había xente rica e xente pobre, e miña nai, pois, non era das ricas. Cando foi da miña comunión, na casa das fillas da caridade, tiñan traxes para as nenas para facer a primeira comunión. Tiñas que probalo para ver se te servía, e logo tiñas que ir a onde tiñan a casa as fillas da caridade. Saíamos en fila, e logo facíamos a celebración na iglesia. E ao saír, nos lados dos locais da capela de San Roque tomábamos chocolate e panecillos. Iba á escola aos locais que estaban ao lado da casa de Breogán e máis xunto á capela de San Roque. Tiñamos que levar uns uniformes que eran azul marino, un mandilón blanco e un lazo azul. E tiñamos que levar tamén un cuello que as ricas o levaban de plástico e as pobres levábamos un cuello almidonado que íbamos buscar a farmacia pedindo unha peseta de almidón. Os sábados tiñamos que ir todas as que tiñan calcetín rotos os levaban para zurcir, que había como uns ovos de madeira ou unha bombilla. Máis tarde se construiría o colexio Nosa Señora do Carme. A fundadora do colexio foi Sor María del Pilar Desi de Angulo. Pertenecín á sección femenina, cando era da Falange. E unha chica que lle chaman Marujita Corbacho era a nosa profesora, a que nos ensinaba a bailar. E o director do canto era don Juan Sanchís. Tamén fun aprender a coser con María Costa. Despois, cando xa sabías coser, te mandaba ir pola noite e lle chamaban velar. Tiñas que estar ata 2 da mañá e facíamos café e todo era chistes, pero sen levantar cabeza. Todo o tempo dando en agulla e o día seguinte o íamos a repartir. E así levei un ano porque despois enfermou o meu pai e tiven que axudar a miña nai a buscar cama para os cerdos, ir ao río, no que lavábamos a roupa de toda a semana, pois antes non había lavadoras e a levábamos nun barreño ao monte, ás touzas, e a poñíamos ao clareo. Outro lugar é o que iba moitísima xente a lavar as mantas e as alfombras ao río era o da Gatiñeira. Cando rematou o colexio empecé a traballar ali aos 18 anos. O meu traballo no colexio foi moi bonito. Non tiven fillos, pero pasei toda a vida rodeada de nenos. Estaba de outubro ata xuño. Entraban ás 9. Chegaban, os poñíamos na moqueta e rezábamos. Despois se sentaban e pintaban. Ángel santo, ángel querido, compañero de mi vida, tú que nunca me abandonas, ni de noche ni de día. Siendo yo niña inocente, mi madre me repetía: hija, tú tienes un ángel para hacerte compañía. En las horas de la noche me defiende del demonio y baja sobre mi cama con alas de plata y oro. Y baja sobre mi cama con alas de plata y oro. E despois, durante o verán, ocupábanse as clases coas fillas dos empregados da Telefónica de moitos sitios de España. Eu era a encargada de preparar as mesas, os desayunos,
comidas, merendas e ceas. As nenas se lles ensinaban a ordenar o dormitorio, facer a cama e pasarlle unha escoba. Cando viñan, traían o color da leite e despois iban moreniñas. No ano 1975 empecé a traballar na biblioteca por 2 horas, polo que ao principio alternaba co traballo na biblioteca co do colexio. Pasaron varios anos e tiven que elixir ou biblioteca ou colexio. Quedeime co traballo da biblioteca. Meu traballo era con préstamo de libros, facer carnés e preparar as etiquetas que se facían con unha plantilla e poñíanse no lomo dos libros. E, despois, colocalos nas estanterías. Gustábame moito, era o meu. Tiña que escribir todo a man, pois non tiña ordenador. Entregaron o premio Meca á muller traballadora e ese mesmo ano foi cando me xubilei. Os compañeiros fixéronme unha comida en casa campaña. Foi todo un honor para min. Déronme varios regalos e un diploma que mo fixo Xaquín, a plumilla, precioso. Emocioneime moito. Teño todo guardadiño, como a primeira hora. Levo toda a vida na Coral Polifónica San Martiño do Grove. Empecei moi xovenciña. Empezouse con Lolita Cabanelas e conmigo. Estábamos na igrexa e dixo don Xosé que podíamos buscar xente para empezar a formar a coral. A partir de aí empezamos a cantar e ao día de hoxe sigo 40 anos despois. Íbamos por Corrubedo, por Ribeira, Portugal. Despois de morrer don Xosé, quedou don Edmundo, que era o párroco do Grove, e non podía ir a moitos sitios porque era o que levaba a parroquia. Logo seguiu Carlos Otero e foi cando empezaron os estatutos. Tiñamos tesoreiro, director, presidenta. Empezamos a pertecer á xunta, pero despois deixou porque non poido seguir e veu dona Xosefa María Dorado Soto e fomos a Barcelona, a Madrid, a Asturias, a moitos sitios que xa nin recordo. A nosa directora, entre outros premios, gañou o premio a mellor directora das Rías Baixas. A través dos meus traballos coñecín a moitas persoas de moitos sitios de España. Ademais de todo isto, fixen punto, cosín, fun catequista, din clases de baile e, despois, a parte diso, tamén preparaba a igrexa para bodas, Navidad e Semana Santa. Cando enfermaron meus pais, tiven que deixar todo e adicarme a coidalos ata o final, pero fun feliz facendo. Nunca me gustou destacar. Eu fixen os traballos con moito gusto, incluso teño sacado tempo despois do horario. Eu son así.
Chámame María Jesús e veño dunha familia numerosa, composta por meus pais e 7 irmáns. A miña primeira anécdota foi o mismo día que nacín, un 18 de novembro de 1960, cando as monxas que traballaban no hospital me foron a bañar, cambiaron a roupa e puxéronme a de outra nena, que era de raza xitana. E a min leváronme coa xitana e a miña nai leváronlle a nena xitana. E cando lle chegaron con ela, díxoñe que aquela nena non era dela, que a súa filla era loira e aquela que lle traían era morena. Empezaron a buscarme por todo o hospital hasta que me encontraron, mamando no peito da xitana. Xa estaba farta, como un peto. Toda a miña infancia crecín coa miña familia. Éramos unha familia humilde, pasamos necesidades, pero sempre tivemos moito cariño e éramos moi unidos. Cando cumplín 13 anos, tuven que deixar a escola para coidar a miña irmán pequena. Despois, fume para San Miguel de Deiro a coidar uns nenos ganando 2.500 pesetas ao mes, 15 euros de hora. Aos 15 anos fun a traballar para un cocedor de mexillón ata os 18 anos. Despois fume traballar para Suíza, para un hotel. Era a miña primeira vez que viaxaba sola. Estive un ano e logo volvín, porque xa coñecía o que hoxe é o meu home. E como non quería volver a Suíza, empecín a traballar limpiando casas e mariscando na seca, que era unha das cousas que máis me gustaba. En 1982 casámonos, un 24 de julio. Aos 17 meses de casada tivemos a nosa primeira filla. De nome puxémoña Yolanda. Agora ten 24 anos. O meu home era albañil, pero logo botárono ao paro. E como el lle gustaba estar sin facer nada, comprou unha chalana pequena e empezou con 4 aparellos. Despois comprou unha embarcación máis grande e tiña que meter un mariñeiro máis a bordo, porque el non podía ir solo. E a min, como me gustaba tanto o mar, dixenlle que eu sería a súa segunda de a bordo. E así eu tería un seguro para que me poidera pasar. En 1990 tivemos o noso segundo fillo. Chámase Borja e ten 18 anos. E canto puiden, fun a quitar o título de mariñeiro e tamén quitín o de radeira. Fai 17 anos que me dedico á pesca de baixura. É un traballo moi duro e no inverno, cando fai mal tempo, corremos moito perigo. Tamén nos pasan cousas curiosas. Unha vez estábamos no mar e un señor comentounos que lle caíran as gafas ao mar. E o meu home dixoñe de broma que xa lle escollíamos nós no aparello. E ao día seguinte ali estaban as gafas, enrolladas no aparello. Eu algunha vez teño pasado medo. Algunha vez levantando as nazas do pulpo, levantouse un temporal como se fora un pequeno huracán e facía voar a agua do mar. E tivemos que picar o cabo das nazas e tirar pa terra, o abrigo. Estou moi contenta coa miña profesión e ao mesmo tempo, cando fai temporal, dígoño ao meu home que non salimos ao mar, que se perden os aparellos non pasa nada, que hai máis, pero as nosas vidas
Se se perden, non volven. Eu ao mar non lle teño medo, pero si moito respeto. Isto é un pouco da miña vida. Tamén vou á lonxa a vender a pesca. Teño a casa con huerto para atender en horas libres e tamén armo aparellos cos que traballamos no mar. Como podedes ver, todas as horas do día teño ocupadas. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas no mare. Teño unha muller bonita, xa non quero traballaré. Teño unha muller bonita, xa non quero traballaré. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas no mare. Nací na Toxa no ano 1924. Os meus pais aínda que eran do Grove, meu pai era de Ardia e miña nai da Praza da Riba. Traballaban ali. Meu pai empezou de botones no Gran Hotel da Toxa. Logo foi tamén camareiro e tamén era o que coidaba os xardíns de toda a isla. Cando se casaron os meus pais, miña nai empezou a traballar de bañeiro no pabellón balneario e que lle chamaban balneario antigo. Vivíamos nunha casa que estaba rodeada de horta, chamábanlle a Xunqueira. Estaba donde agora está o centro aldea comercial e meu pai era o que sembraba a horta legumbre que logo levaban para a cociña do Gran Hotel. Había árboles frutales, unha granxa onde se criaban polos e pavos. Todo isto era para o Gran Hotel. Tamén había un invernadero con toda clase de plantas que logo meu pai trasladaba para os jardíns.
Logo tamén nos criábamos galiñas e porco, que cando era a matanza era unha festa. Ali vivíamos unhas 8 familias, que nos levábamos todos moi ben. Miña irmán Carmiña, máis eu, logo íbamos a repartir as filloas e o raso, e pasábamoslo moi ben, a facer os chourizos, os chicharróns e as filloas, que a quen se lle daban moi ben era a miña irmán, os bolos de fariña no caldo. De comer nunca pasábamos mal. Meu pai tamén cocía pan de millo nun forno que tiñamos. A ventaxa de vivir na Toxa foi ter unha serie de comodidades que moita xente non tiña, como, por exemplo, ter cuarto de baño e agua corriente, que naqueles tempos poucos tiñan ese privilexio. De pequenas, miña irmán máis eu íbamos á escola Grove. Logo de xovenciñas empezamos a traballar na fábrica do xabón. Eu tamén traballei no almacén do Gran Hotel. No Gran Hotel éramos nos veranos, porque no inverno estaba pechado. Solo quedábamos na Toxa esas 8 familias. E nese tempo a vida era vir ao Grove, ao cine e ao baile, e a comprar aquí a plaza. Cando era a festa de San Martín, facíamos os bailes no Gran Hotel Balneario e pasábamoslo moi ben, e tamén íbamos ao fútbol ao campo da Toxa. Tamén me acordo de pequena cando acabou a guerra, viñan os feridos ao Gran Hotel, que era como un hospital para atendelos. Teño moi boas anécdotas de miña xuventude coas miñas compañeiras de traballo, como Paquita a carniceira, que agora está no Brasil. Era nos veranos cando íbamos a traballar ao Gran Hotel. Eu no inverno traballaba a fábrica do xabón hasta que me casei. Cando tiña 22 anos e como meu home era guardia civil, xa me tuven que ir da Toxa, porque nos fomos para Vilanova de Arousa. Tuvemos 3 fillos, que tamén naceron na Toxa, pois eu viña a dar a luz á casa dos meus pais. Cando tiña 36 anos, quedei viúda, daquela vivía en Pontevedra, pero a morrer o meu home volvín a traballar nos veranos no balneario do Gran Hotel, onde estuve traballando hasta que me jubilei. Ao principio era unha época de verán, pero cando empezaron a vir os grupos dos xubilados, traballaba tamén nos invernos. Traballei moito porque estaba eu sola. Non é como agora que hai varias bañeiras. Eu atendía as señoras e había tamén un bañeiro que era meu cuñado, que atendía os homes. Pero estuve moi contenta ali porque conocín a moita xente moi boa e que tamén me axudaron moito, tanto os compañeiros como os clientes. Tuve unhas compañeras moi boas, a masajista que se chamaba Norma, o médico Don Tomás, os da limpieza, había tamén unha sala de pulverizacións e vapores que os daba Marisa a Mascata, tamén boa compañeira e moi simpática. Témolo pasado moi ben.
estuvimos na Toxa hasta que se jubilou meu pai. Entonces tuvemos que ir a vivir para o Grove. Eu tiña que ir andando a traballar para a Toxa. Non é como agora que todo o mundo vai en coche. Nós íbamos andando e temos pillado cada molladura. Así que entre molladuras e o calor dos baños e os chorros quentes, os meus osos me doen tanto. Xa sei que agora se vive mellor, pero eu recordo aqueles tempos con moita felicidade, sí señor, porque se lle daba máis importancia ao pouco que podíamos ter. Viñen ao mundo nunha familia que en aquel momento meu pai tiña 44 anos e miña nai 42. Tiñan 4 fillos xa de 10, 12, 13 e 16 anos. A súa situación non era boa porque o meu pai, despois de estar moito tempo enfermo, dixeronlle que tiña un cáncer terminal que duraría 6 meses e logo foron 33 anos. E por algún motivo deses que contan as creencias orientais de que a providencia te coloca nun sitio, a mí colocoume nun que para min foi bo, pero para eles non tanto, porque dadas as circunstancias, eu non facía falta. Nací no barrio de Confín o 28 de maio, pero no xulgado a efectos legais inscribiron o 25 de xullo. Tuveron que poñerme María, porque no xulgado non poñían Maruja, xa que o meu nombre elegido era Maruja por unha adorna que xa tiñamos. Acórdome dese camiño da fonte que tiñamos pegado debaixo da ventana. Antes había unha mina de agua, a xente baixaba cos baldes a coller agua e máis abaixo o río do Picho, onde lavaban de rodillas e se contaban moitas historias e se aprendía de todo. Todo eso de que non cheguei no mellor momento contábamo, pero dunha maneira anecdótica, porque foi unha meniña super querida. Tiña 4 irmáns grandes, que eran auténticos. Teño que facerlle unha homenaxe aos meus irmáns, porque foron cariñosísimos comigo. Cando as rapazas non iban ao cine, eu iba sempre ao cine, incluso a fémina. Sempre tiña un vestido bonito, outros que tiñan que coidar aos seus irmáns, eu non, fixen o que quixen e xoguín moito, moitísimo, hasta os extremos de que fun sempre moi fantasiosa. Acórdome que quería falar castellano, o tiña clarísimo, porque pasaba o verán xogando na playa con veraneantes de Madrid e cando chegaba a casa seguía falando castellano. Bueno, daquela maneira. Acórdome que na fábrica de conservas na que traballaban miñas irmáns iban a buscar o razonamiento con elas. Sentábame na mesa do escritorio e me preguntábanme: Marujiña, que vas a levar hoxe? Pero di un castellano. Eu traducía. O bacalao chamaba de cajalabo, o aceite, aceite, e así todo. E eles ríanse un montón. Estes 50 anos foron de tanto cambio. Nos anos 40 había tan pouco, que se supleu moito con imaginación. Recordo os zapatos de antes que se afumaban con mistos para que pareceran máis novos. E cando viñeron as medias de cristal, que había mulleres que pintaban a costura por detrás para parecer que as levaban. E o que se sudaba para xuntar 25 pesetas, que era o que costaban o permanente. Recordo que un día salín da escola e fun a ver unha boda ás 5 da tarde. Encantoume. Algúnas levaban casquete con un trozo de tul pola cara. E xa cheguei á casa, puxen un trozo de rede dun aparello, parecíame precioso un velo pola cara.
Cantas lembranzas. De tanto que cabe ben ben. Acórdome que había procesión de corpus e sacaban a todos os santos. Encantábame. Moitas mozas vestidas de iguales e outros coas mellores galas. A xente colgaba as mellores colchas nas ventanas e nas paredes e botaban pétalos. Na primeira comunión levaba un vestido das monxas. Unha irmán e as amigas planchárono, almironado, o vestido. En aquel momento as monxas fixeron vestidos así, estándar para todas as rapazas, e foi moi bonito. Parecía un vestido máis bonito que os outros. O eu sentíame. Miña nai tuvo unha irmán costureira. Parecíalle algo moi especial e bonito ser costureira. Unha vez en Reis, botaron unha máquina de coser porque sempre me dixeron que eu tiña que ser costureiro. De alguna maneira estaba programado así. Do que máis me acordo era do que traballaban meus irmáns. Iban á seca, meu irmán iba ao mar con meu pai e eu fui unha meniña de andar con miña mãe. De aí que me contara tantos relatos vividos durante a guerra. E que dicir dos carnavales, a pesar da censura que había a final dos anos 40 e a principios dos 50, no Grove viveuse sempre moito carnaval. Había comparsas en varios barrios e todas discutían que a deles era a mellor. Na miña casa pasaba o mesmo. Meus irmáns iban en diferentes comparsas e chocaban, como agora facemos cos partidos políticos. Tanto me gustaban que logo toda a vida disfracei aos meus fillos. Máis tarde, nos anos 50, a censura seguiu e o carnaval no Grove tamén. Non se podía dicir a palabra carnaval. Pasaron a ser festivales de primavera. Tamén lembro cando nas escolas empezaron a repartir a leite e o queixo que mandaban os americanos. Tiñas que levar o pan, senón non che daban o queixo. No meu caso levaba pan de millo. E tamén daban na lonxa para os mariñeiros. Pasada esa época, chegou o momento de deixar a niñez atrás e foi necesario ter sentidiño. 2 irmáns xa estaban casadas, outra foise para Venezuela e meu irmán foise para Mili. O cambio foi tremendo. Non volvín a soñar en colores. Vexo a miña vida dunha maneira antes e despois dos 10 anos. Foi o primeiro disgusto que recordo, cando meu irmán embarcou na motora para irse. Aquí vamos a botar man tamén do destino. Empecé a coser no taller. Foi o mellor que me pasou. Valoráronme tanto, xente de todas as especies. Eso sí foi aprendizaxe. Vai á academia. Ali sempre había xente. Era unha casa moi pequeniña, no Montiño. E a miña profesora chámase Carmiña Franco. É unha persona tan íntegra, tan preciosa, que nos marcou a todas. Costureiriña bonita, dame das túas agullas. Costureiriña bonita, dame das túas agullas. Que eu che darei. Somos distintas completamente, pero nos inculcou a todas un respeto polo traballo ben feito que eso nota. Éramos moitas e pasábamoslo moi ben. Había días que non collíamos, pero aínda que non coséramos, vías como facían outras, falábase de todo. A xefa era e é moi prudente, nunca participaba en nada. Cando había moito traballo, íbamos a coser ás noites. Bueno, podes chamar coser, íbamos máis xojar. Cando acabábamos, levábamos o pai de Carmiña a casa, o señor Marcelino. De vez en cando, aínda hoxe, nos xuntamos as alumnas do taller e facemos unha cena. A última foi no 2007, en maio. Bueno, espero que non sea a última. E logo, con menos de 15 anos, empecé a coser polas casas
outra época bonita que me enseñou moitísimo. Quixinlle moito a xente, sentinme moi respetada, querida. Vivía as intimidades, era moi familiar, desde quedar con un crío, hasta poñerlle a comida ao lume, ou darmos cartas para que lle comprase as telas. Todo foi moi constructivo. Seguín cosendo sempre, e como miña nai pensaba, foi bonito ser costureira. Fixen desde remendos hasta traxe de noiva. Canto máis pasaba o tempo, máis reconozco a valía destas profesionales. É aquí o meu recordo para tantas maestras que nos enseñaron a coser a tanta mocedade do Grove. Carmiña Franco, Maruja Costa, Maruja Solís e outras que xa non están e que tanto lle debemos todos. Tuve unha vida completa. A costura levoume a ter unha tenda na que se fin cosendo, facendo arreglos. Foi unha vida laboral dedicada á costura. Cando cerrei a tenda, as miñas clientas premiáronme con unha cena e sorprenderonme moitísimo. Creo que dereita ou indirectamente os meus logros foron por ser costureira.